Para celebrar o Día da Ciencia en galego, vamos vos dicir algunhas propiedades da táboa periódica. A táboa periódica é unha táboa onde todos os elementos ordenanse polo seu número atómico, que mostra as súas tendencias periódicas e reúne aqueles que teñen un componente similar. A tabla periódica é periódica porque cada certo tempo recibe elementos coas mesmas propiedades. A tabla periódica ordénase en filas que van formando columnas, as cales reciben elementos coas mesmas propiedades. Os símbolos da tabla representan os elementos químicos da tabla. Algúns nomes son en honor a planetas e asteroides como Mercurio, Celio e Titanio, Magnesio, Magnesia, que ven de Grecia, Tulio, nombre antigo de Escandinavia, e Poleria de Polonia. Estes nomes son referentes a lugares e outros fan referencia a nombres científicos como Curio, En honor a Pierre e Marie Curie. Einstein En honor a Albert Einstein. e Nobelio. En honor a Alfred Nobel. O inventor da táboa periódica foi Dmitri Mendeleev. Foi este señor en 1869. As primeiras clasificacións da táboa periódica foi as tríadas de Borel e as octavas de Newland, que se clasificaban en grupos de 3 ou de 8 dependendo da función que tiñan os elementos. As siglas IUPAC. As siglas IUPAC son a Unión Internacional da Química Pura e Aplicada. É a versión actualizada máis recente da táboa periódica. O Grupo de Investigación Ciencia Nosa da Universidade de Compostela traduciu e publicou unha táboa periódica que está en galego, que contén todos os elementos que añadiu a IUPAC, que é isto. A táboa periódica do investigador e científico estadounidense Keith N. Baldwin creou e publicou na súa página web unha táboa periódica que é interactiva e ilustrada, que contén exemplos en cada recadro dos elementos de obxectos que podemos ver ao día a día que conteñen os elementos que indican. Aquí, son, por exemplo, un globo que ten helio. Estas dúas táboas periódicas son recursos para avanzar no coñecemento como a de N. Baldwin ou para medrar os recursos da nosa lingua, o galego, como a táboa que fixo Ciencia Nosa. A táboa periódica clasifícase segundo os elementos. Por exemplo, metais e non metais. Un elemento químico é unha parte da materia formada por átomos da mesma clase que non pode ser descomposta noutros máis simples mediante unha reacción química. Os elementos sintéticos son os que están en gris. Os elementos que se presentan en estado natural e en estado líquido son o cesio, o galio, o francio e o mercurio. E os que se presentan en estado gaseoso son todos os de cor rojo, o sea, vermello, que é o hidróxeno, máis todos os de esta esquina, basicamente.